Mía sempre quería máis. Pensaba, se tivese ese xoguete novo, entón sería feliz. Pero mesmo con moitos xoguetes, a miúdo sentíase un pouco triste por dentro. A súa avoa, Elara, notou os silenciosos suspiros de Mía. Unha tarde soleada, Elara estaba regando o seu pequeno e vibrante xardín. Mía, chamouna suavemente, ven ver estes pequenos brotes. Mía veu, con aspecto desinteresado. Son só plantas, avó. Si, sorriu Elara, pero mira que verdes e fortes son. Non é maravilloso velas crecer. Despois, o amigo de Mía, Leo, visitouna. A Leo encantáballe facer cousas con obxectos reciclados. Mira o que fixen, Mía, con tapóns de botella vellos, animou, mostrando un spinner colorido. Mía tiña moitos xoguetes comprados na tenda, pero o spinner simple e feito a man de Leo parecía conter máis alegría. Elara serviulles galletas veganas recén cocidas e leite morno de orixe vexetal. Te o mellor almorzo, dixo Leo cun suspiro feliz, grazas, Elara. Mía observounos, dándose conta lentamente de que a súa felicidade proviña de momentos sinxelos, non de posuir a maioría das cousas. Esa noite, Mía mirou arredor da súa habitación. En lugar de pensar no que lle faltaba, viu a súa cómoda cama, o seu libro favorito e a lámpada cálida ao seu carón. Sentiu unha pequena e cálida sensación no seu corazón, un sentimento de gratitude. Mesmo lle agradeceu a Elara as deliciosas galletas, só porque lle pareceu. A gratitude realmente multiplica a felicidade sentida, e apreciar o que xa existe trae máis alegría que perseguir sempre algo novo. Subscríbete a Galicia Andrepo, gústalle e comenta para máis contido inspirador.